Boa noite a todas e a todos e benvidos as persoas que están escoitando este debate. Supoño que indignadas, porque se eu estou indignadas, supoño que estarán moito máis indignadas que eu. Como decía a voceira que me precedeu, os cidadáns da área de Lugo conseguiron máis de 41.000 sinaturas, cando 15.000 valían, para presentar unha iniciativa legislativa popular que reclamaba a posta en marcha nun tempo razoable dos servicios de hemodinámica 24 horas, radioterapia e medicina nuclear no Hospital Universitario Lucus Augusti Ula de Lugo. Evidentemente, o goberno galego lles acaba de estafar. Isto é unha auténtica estafa. Debían de estar vostedes avergoñados do que acaban de facer. A ILP saiu adiante no Parlamento co voto unánime de todos os parlamentarios. Por iso, consideramos inaceptables as emendas presentadas polo Partido Popular na tramitación parlamentaria que modifican a ILP desnaturalizándoa por completo. Un engano desta magnitude é incompatible con un goberno democrático e intransparente, polo que este proxecto de lei debe ser devolto e iniciar novamente o que aprobou o Pleno do Parlamento, é dicir, a ILP. Se o PP votou a favor da ILP, agora debe asumir a mesma, senón que tivera o valor de votar en contra da ILP e despois presentar a súa propia proposición de lei. Como pretende o goberno galego que os galegos e as galegas crean na súa palabra cando fan maniobras como estas? Como se pode ser tan indecente? Tan indecente, e é indecencia política total e absoluta votar a favor dunha iniciativa legislativa popular e despois modificar desde a exposición de motivos hasta a última línea. Eso é indecencia, unha tomadura de pelo, e é, desde logo, un insulto ás 41.000 sinaturas, o traballo que se fixo para recollelas e a persoa que viu aquí a defender a ILP. Co seu voto favorable, o PP comprometeuse naquel momento a respetar o aprobado sobre esta ILP no Parlamento de Galicia. A posta en marcha no menor tempo posible dos recursos para facer efectivos os acordos de dotación de servicios de hemodinámica 24 horas, radioterapia e medicina nuclear no ULA. O incumplimento, a tomadura de pelo, a falta de respeto aos cidadáns exixen a dimisión da conselleira de Sanidade por burlar e enganar a toda a poboación de Lugo, simplemente para poder recortar gastos e desmantelar a sanidade pública, que é o seu único obxectivo. A desventaxe dos veciños de Lugo en relación á saúde fronte ás outras provincias galegas é escandaloso. Pon en perigo as súas vidas. O falábamos o outro día neste pleno sobre a necesidade de que a atención sanitaria en caso de infarto agudo de miocardio se realice no tempo óptimo, como máximo 90 minutos, ou xa, estendéndose moito, chegar aos 120 minutos. Algo imposible para as persoas que viven en moitos puntos de Lugo, incluso para os que viven en Lugo, porque no ULA en este momento non teñen un servicio que lle responda. E mentras chegan a Santiago, outro día eu na intervención contaba todo o periplo que pode pasar a unha persona que viva no Caurel para chegar a ser atendido dun infarto. E despois non queren que digamos e que afirmemos que as súas políticas matan. Condenan a morte, e vostedes condenan a morte sin ningún tipo de cargo de conciencia. Pulsan ese botón como se iso non tuvera repercusión na vida das persoas, e ten repercusión na súa vida. É inadmisible que os pacientes de Lugo sigan obrigados a percorrer grandes distancias para realizar cateterismos, para radiarse, para diagnosticarse dun cancro, e despois, inda por riba, ter que esperar para aproveitar a ambulancia, eso sí, a ver se metemos a 5 ou 6 na mesma, que esperen, non teñen outra cousa que facer despois de radiarse ou de someterse a un tratamiento invasivo que deixe ao paciente moi deteriorado físicamente, pero lles dá igual que esperen, porque o importante aquí é aforrar, e aforrar significa deteriorar a saúde das persoas.
A demostración da mala fe con que actuou a Xunta e o Partido Popular radica na necesidade de modificar esta exposición de motivos, porque realmente os motivos que levan a esta proposición que os citemos aquí non teñen nada que ver cos motivos que se expuñan na ILP. Os motivos da ILP era proteger a saúde, era garantir os dereitos das persoas que viven na provincia de Lugo, garantir o seu dereito a unha sanidade con unha calidade mínima, similar a que teñen o resto das provincias. Pero vostedes o cambian todo, porque vostedes realmente o que pretenden con isto é privatizar. Non se sonría, é privatizar, é o seu modelo, acabamos de ver agora na lei que debatimos anteriormente, o seu é privatizar, o seu modelo é ter povisas por toda Galicia, ese é o seu modelo. E lle digo por qué é o seu modelo. Yo digo por qué, porque mire, teñen a lista de espera que queiran e ademais vostede non a fai pública. Estupendo, non se sabe o que pasa na privada concertada. A Xunta o esconde para non ter que denunciar o deterioro que supón para os pacientes ter que acudir a privada concertada. Entón non contamos o que pasa na privada concertada. Como non contamos cale o índice de infeccións nosocomiais na privada concertada, como non contamos cale o índice de úlceras por presión da privada concertada. Verdade, non contamos nada deso, porque a privada concertada hai que salvar o cu, falando en plata, falando en plata, porque o que queren é privatizar. Pero tamén porque non hai un seguimento. Que pasa cos cartos públicos cando chegan a privada concertada? Cantos dos cartos públicos que chegan a privada concertada non se gastan no paciente da sanidade pública e se gasta na sanidade privada que tamén teñen nos seus centros? Pero eso dá igual, verdad que dá igual. A sanidade pública está a favorecer e abaratar os costes dos que van por privado. Para eso está o diñeiro público, según vostedes. Tampouco se garante case equipas de especialistas para atender os pacientes. Normalmente na sanidade pública concertada, con sorte, hai un paciente de día. Xa nas gardas veremos se está ou non, porque o mellor está de garda localizada e non ten garda presencial, verdade? E tamén, porque non falar da precariedade laboral que se establece na sanidade privada concertada con xornadas extenuantes e con salarios de miseria que repercuten na calidade asistencial que se presta aos pacientes. Despois, claro, temos pois experiencias como en Povisa, que van a Povisa a operarse e despois acaban estando pois en Coruña ou en hospitais públicos para que arreglen o que non se arreglou na sanidade concertada. Pero eso non ten máis coste para Povisa, porque nunca se sanciona a empresa. O falábamos agora, se sanciona aos usuarios. Si se renuncia a ir a privada, te pasan ao final da lista de espera. Ao paciente sí se lle castiga. Ahora, a empresa concertada, faga o que faga, non se lle castiga. Non ten ningún tipo de repercusión. Probas inútiles. Eu o teño visto. Si se pagan, se lle poden facer probas, inda que non faga falta. Porque como paga Juan Pueblo, pois entonces podemos facer probas. Ahora, si non se pagan, se racanean as probas. Todo vai en función do que pague ou que non pague a administración ás empresas privadas. Pero tampouco hai garantía de gardas especializadas. E tampouco hai unha inspección ni un control por parte da Xunta de Galiza nin por parte da Consellería nin dos Sergas. Eu levo reclamando aquí, e supoño que vai a pasar o mismo a partir de ahora, que se inspeccione, non solamente que se lleve aos cartos, sino que se inspeccione como se empregan esos cartos. Polo tanto, indecente a postura do Partido Popular, un roubo dunha iniciativa legislativa popular, unha falta de respeto ás 41.000 sinaturas e a toda a provincia de Lugo. E, dende logo, unha discriminación forzada, unha discriminación